en Rozas é sustancialmente todo o que atinxe as grandes mentiras que está levando adiante o goberno da Xunta de Galicia, pero moi particularmente o presidente da Xunta de Galicia. Creemos que o que ten pasado con esta historia dos drons de uso militar, insistimos, por parte de Feijóo, é intolerable no presidente da Xunta de Galicia. É decir, o presidente da Xunta de Galicia mentiunos aos galegos e as galegas, pois no debate do Estado da Nación pasado, sabedes que falou especificamente dos drons, falou ademais especificamente que esta materia iba a ser unha das que foran obxecto de desenvolvemento económico e social por parte de Galicia, falou daquelas dun investimento de 10 millóns de euros, pero o que é certo é que dende case hai un ano as mentiras, digamos, que se triplicaron. Primeiro, nos mentiron porque nos decían daquelas nese debate e nos actos seguintes que eses drones eran de uso civil. Nos, digamos, que distorsionaron na comisión primeira con eses drones que iban a ser derivados para emerxencias. Pero o que xa coñecemos no día de hoxe, como por certo a Alternativa Galega de Esquerda sabía perfectamente, eses drones non son dirixidos para uso civil, senón que son directamente dirixidos a usos militares, como temos comprobado nestes días. Por tanto, que saibamos, pois Galicia non ostenta competencias en materia militar. Segundo, dende logo, nos discrepamos con que unha cantidad inxente de recursos públicos vayan dirixidas a eses usos militares que, insistimos, non son froito das nosas competencias. En segundo lugar, hai opacidade absoluta sobre o proxecto. Non sabemos de cantos recursos públicos estamos a falar. Inicialmente o proxecto era de 50 millóns de euros, o que pasa que a estes 50 millóns de euros hai que sumarles o convenio inicial dos 10 millóns de euros, máis cantidades que todos os días se van sumando. Por tanto, os galegos e as galegas tenemos dereito a saber cantos recursos públicos dos tributos dos galegos e das galegas se están adicando para usos militares. En terceiro lugar, nos pedimos, e temos contestacións por escrito, como a sempre, que non din nada, diversas cuestións ao Goberno da Xunta de Galicia que foran aclaradas, non se aclaran nunca. Pedímoslle os certificados da Axencia Estatal e da Axencia Europea e aínda, por suposto, non se nos dan e non, nin esperamos telo. As respostas que temos por escrito son as de sempre, decir, que todo está ben e que tiran para diante. En definitiva, bueno, creemos que é un asunto de bastante relevancia. Recordemos que na comisión primeira, cando aínda estaba o señor Villanueva de director xeral de emerxencias, a preguntas que lle formulamos deste grupo, resbalou e acabou recoñecendo que estábamos diante dun proxecto para o tal. Nos creemos que se estamos traballando en terras galegas para un proxecto de usos militares directamente dirixidos á OTAN, temos dereito a sabelo. Non só a sabelo, senón tamén a decidir se queremos estar nese proxecto ou non. E, finalmente, o máis grave, toda a tecnoloxía que se está empregando neses drones, non? Demais, son israelís, por certo, e, ademais, moi ben sellados, como sabedes, aos intereses do actual ministro de Defensa. Eu remato aquí, creemos que isto merece unha explicación e hoxe mesmo, como sabedes, precisamos de outro grupo político, pero ímolo facer, xa o fixemos, imos pedir a comparecencia do presidente da Xunta de Galicia para que aclare estas tres mentiras respecto dun proxecto de enorme importancia. E agora deixo vos con Ramón Vázquez para que explique polo miúdo todo o proxecto e todas as condicións do mesmo. Ben, como decía a compañera Yolanda, estamos diante dun proxecto, o proxecto do aeródromo de Rozas, rodeado completamente por escurantismo e opacidade. En primeiro lugar, a grande mentira que facía a referencia a Yolanda con respecto ás finalidades dos drones que se empregan nestas instalacións. Esta semana, a semana pasada e durante esta semana, se está a probar un drone, o Sercher, que é un drone de fabricación israelí, configurado para usos especificamente militares. Este é un dron que foi empregado, ten un certificado de empregado en combate, porque foi empregado por Israel nos, digamos, nos conflictos armados contra Palestina, na Franxa de Gaza.
unos conflictos que hai na última edición, no ano 2014, produxeron 2.200 víctimas entre civis, 500 deles nenos e nenas. De estas víctimas, o 37% son causadas por drons. Israel, un dos principais fabricantes de drons de todo o mundo, vende o 60% dos drons que se venden en todo o planeta. Ben, este dron, propiedade do exército, é un dos 4 que empregou en Afganistán, está a ser probado en territorio galego, no aeródromo de Rozas, afectando o espacio aéreo non só do concello da provincia de Lugo, sino de concellos limítrofes. Estamos a falar dun dron que ten unha envergadura de 8 metros, a capacidade de voar a 12.000 pés de altura e unha autonomía de 12 horas. Por lo tanto, non cumpre ningún dos requisitos e das prescripcións necesarias para un dron de usos civis. Eso é máis que evidente. Por lo tanto, roza o ridículo a pertinaz insistencia do presidente Feijóo en seguir enganando aos galegos e ás galegas. Unha segunda cuestión e, polo tanto, unha segunda mentira que ten que ver coa seguridade. Se estamos a falar de aparellos militares, se estamos a falar de o emprego de armas que precisan de espacio aéreo segregado, estamos a falar dunha cuestión que pon en compromiso a seguridade dos galegos e das galegas, que é que, polo tanto, exixe as explicacións do presidente da Xunta de Galicia e exixe algo que exixiu, dende logo, a Alternativa Galega de Esquerda, que é que se entreguen a este grupo as certificacións de aeronavegabilidade deste tipo de avións en espacio civil, como é o que está a facer o goberno galego. Certificacións que ten que realizar a Axencia Estatal de Seguridade Aérea e a Axencia Europea de Seguridade Aérea. Os pedimos reiteradamente e o goberno négase a entregar a este grupo parlamentar esas copias. Seguridade non só para a ciudadanía, pola realización de voos de carácter experimental con avións non tripulados con drones, sino tamén porque estamos a falar de que o goberno galego, o presidente Feijóo, convertiu Rozas nunhas instalacións militares de alto valor estratégico e xeoestratégico e, polo tanto, obxecto de estreita vigilancia por outros países e tamén, por suposto, de organizacións terroristas que, evidentemente, teñen un interés especial neste tipo de armamentos polas consecuencias que ten e polo emprego que se está a facer en esta materia altamente reservada. E unha terceira e grande mentira a do presidente e é o valor engadido deste tipo de probas e a xeración de emprego. Ningúna das probas que se están a realizar con este tipo de avións está a xerar emprego en Galicia. É evidente, as que se están a realizar con este modelo implica a 40 militares que traslada o Ministerio de Defensa a Roza, fan as probas e despois marchan. Non se xenera emprego na provincia de Lugo, non se xenera emprego en Galicia. Como non o van a xenerar, os 50 millóns de euros que vai a dedicar o goberno galego a entregar instalacións para uso e disfrute de empresas militares como son Airbus Defence e Boeing, que son as principales adxudicatarias dos contratos de investigación que presume de estar a negociar o señor presidente da Xunta de Galicia. Non hai creación de emprego nin valor engadido para a tecnoloxía. O único que se está a facer é poñer recursos públicos, espacio público e terrenos públicos á disposición de empresas do armamento e empresas que ademais están vinculadas, dende logo, ás principais matanzas que se realizan por todo o mundo. Finalmente, hai unha cuestión que me gustaría tamén decir e facer unha chamada fundamentalmente ao goberno israelí e a súa embaixada, que parece estar sempre moi pendente das resolucións do Parlamento de Galicia e tamén de todo o que aquí se fai. Incluso ten remitido os grupos parlamentares alguna queixa en relación ao noso traballo. Ben, pois eu quixera facer unha chamada sobre os paradoxos que ten a historia e de como un arma fabricada por Israel é probada por parte dun exército, do exército español, nun aeródromo que foi creado polos propios nazis nos anos 40 e como moitas veces, paradoxos da historia, víctima e verdugo alternan os seus papéis, dende logo, en moitos casos, con consecuencias nefastas. Me gustaría facer esa chamada a esa reflexión porque me parece que é certamente importante. Pero o máis importante, como decía a compañera Yolanda, é o descrédito deste presidente que mentiu a todos os galegos, poñendo en risco a nosa seguridade, a seguridade de todos os galegos e de todas as galegas, e, dende logo,
que dé explicacións, o presidente Feijóo está obrigado a dar explicacións diante de un asunto que ten extrema, extrema gravidade. Non sei se tedes alguna pregunta. Bueno, sí, unha pregunta, porque que non coñezo moito os correos deste asunto. Entón, para aclararme, digo, o Barón de Rozas ven facendo certificacións de drogas desde este proxecto. Unha cousa é as certificacións e outra distinta, pregunto, este proxecto impulsado pola Xunta que ainda está sin finiquitar, non sei se concluir. Son cousas diferentes, vamos a ver. En primeira instancia, Rozas se anunciou un convenio para a prova de certificacións de aviones non tripulados de carácter civil. Eso foi o que se nos dixo a todos e o que se dixo a ciudadanía. Pero a realidade é que o proxecto Atlante do Ministerio de Defensa se desenvolveu completo, por completo, dende o seu inicio en Rozas. Incluso de xeito previo a que se publicara e se fixera pública a asinatura deste convenio. O Atlante, neste momento, está en proceso de artillarse por parte de dúas empresas de armamento, os seus propios executivos o teñen recoñecido, MBDA, fabricante de misiles, e EATS, que é o propio fabricante a través da súa división Casillas deste modelo, teñen reconocido que o Atlante está en proceso de artillarse e foi completamente desenvolvido en Rozas. Por lo tanto, nos, evidentemente, non discutimos que aí se vayan a certificar aviones de carácter civil, pero o que afirmamos rotundamente é que se están probando aviones de carácter militar. Non sei se as dúas cousas se van a facer de xeito paralelo. Contades unha xornada, nos asistimos a propia xornada onde se explicitou ese convenio. En esa xornada se asistían altos cargos do Ministerio de Defensa, tanto do Exército do Aire como da Marinha. Nos fomos testigos, estaba a compañera Yolanda e outros representantes de AE, e ali os propios fabricantes do sector dos aviones non tripulados de Galicia, hai empresas pequenas que se adican a fabricar drones de carácter civil. Estamos a falar de do que se chaman drones de carácter micro, son dun tamaño pues, non superior a un metro, dunhas dimensións que todo mundo coñecemos, dun peso inferior en moitos casos a un kilogramo, que eles mesmos decían, bueno, estas instalacións non se asustan ás nosas necesidades. Nos non necesitamos unha pista de despegue de 1,5 km, un perimetraxe como que está pagado o goberno galego cunha altura dunhas dimensións superiores aos 3 metros. Nos non necesitamos unha torre de control con todos os sistemas de seguridade que se están instalando aquí. Nos temos outro tipo de necesidades, porque para probar un dron dese tipo, nada de esto se asusta ás nosas necesidades, que si ten máis que ver cunha aposta seria polo sector da investigación, polo establecemento de líneas de crédito para precisamente desenvolver os proxectos que están en marcha e pola captación evidentemente de mercado, pero para nada ese tipo de instalacións, evidentemente. Que foi unha xornada bastante interesante, que de feito causou bastante estupor por parte do goberno da Xunta porque foramos nós, que é unha xornada que estaba prevista para todo o día, que realmente foi reconfigurada porque xurdiron problemas na mesma, e mesmo estaba previsto, non, o peche por parte dun alto cargo militar, que foi a vista da polémica que xurdiu na propia xornada, foi eliminada. E por qué? Porque realmente ali estábamos pois, o mundo da universidade, que en teoría iba para unha parte de investigación aeronáutica, non? Dirixido a ese sector, había as empresas, as multinacionais que foron partícipes do mesmo, e despois, efectivamente, representantes da Consellería de Economía e de Industria, pero con moitísimo estupor, porque cando falaron as grandes empresas, as multinacionais, estaban falando de artefactos que superaban os 500 kilos. Por lo tanto, de pronto, nesa xornada, emprendeuse un debate tremendo, porque, claro, as voces da universidade dixeron, pero miren, se estamos falando de artefactos de 500 kilos, estamos a falar de artefactos artillados. Non estamos a falar, en ningún caso, de drones de uso civil. Bueno, foi bastante, se montouse bastante polémica, e a raíz de aí retiraron varias das intervencións que o Goberno da Xunta de Galicia tiña previsto, junto con tamén o secretario de Estado de Economía, que tamén participou nela, non? Por tanto, é que o que é evidente é que o único que queremos é luz e taquígrafos. Temos dereito a saber que está a pasar e por que adicamos tantos recursos públicos a unha materia que non é a nosa. Porque isto, insistimos, ali están altos cargos militares e, bueno, como podemos ver nese caso, pues, desplazar a 40 profesionais do exército de Valencia cara aquí para isto, bueno, pois que evidencia que estamos a falar de outra cousa.
Pero esta xornada existiu, ela estivo a prensa, bueno, foi bastante polémica, foi unha xornada, como sabedes, que primeiro iba a ser en Lugo, despois cambiouse para Outeiro de Rei. Por tanto, un tema, bueno, pois con demasiadas aristas, que creemos que ten que ser clarificado, sin lugar a dúbidas. E a xente en que momento ten parado de colaboración con o Ministerio de Defensa? Nesa xornada... É que, claro, se lede esas intervencións están por escrita do presidente, nunca se fala deso. O que teñen son resbalóns, por dicilo así, na comisión primeira, cando lle apretamos moito, e insisto, en Estado de Villanueva, acaba recoñecendo que un proxecto da OTAN. Iso gravísimo, é gravísimo. Non? Pero non falan, claro, pero o certo de verdade é que nesa xornada estaban, podedes repasarla, porque, bueno, temos documentación de feito da mesma, estaban dende o a Secretaría de Estado de Economía e a Secretaría de Estado de Defensa. O que había os ponentes eran as grandes multinacionais deste sector e altos cargos militares, pero altos cargos, generais e demais. De feito, que pechaba o acto, que non o pechou por esta polémica que xurdiu, pois era un alto cargo do exército da Armada Española, vamos, por decirlo claro. Por tanto, eles tampouco se cortaron, si vedes, nos temos imaxes, fotos da xornada, é dicir, pois, con todos os logos de quen participa na mesma. E é evidente que non é un proxecto autonómico, é evidente que non é un proxecto civil e o que non sabemos é porque temos que ter esta prioridade en Galicia, non? E convertirnos pois nunha peza que nutre a OTAN ou que está ao servicio da mesma, non? Isto é o que teñen que aclarar. Eles sempre falan do convenio asinado co INTA, pero non aclaran que o INTA é o Ministerio de Defensa, é o Instituto Nacional de Tecnoloxía Aeroespacial do Ministerio de Defensa. O que pasa é que INTA sona como máis, sí, máis civil, sí, sí, non? Claro. Pero é evidentemente do Ministerio de Defensa. Un convenio co Ministerio de Defensa dificilmente pode ter unha finalidade exclusivamente civil, porque o Ministerio de Defensa non se ocupa de asuntos civis, como é lógico e normal, non? Hai algo todavía máis terrible a todo isto, e é que o que eles chaman uso civis, no mellor dos casos, é falar da aplicación de artefactos ou tecnoloxía militar no ámbito civil, que iso se cabe é moitísimo máis preocupante, porque se o que quere decir o señor Feijóo é que van a utilizar un aparello como isto con finalidade civil, temblemos todos porque pánico me daría ver isto sobrevoando por as nosas cabezas. Isto non é necesario, nin ten a configuración necesaria e exixida para vixiar un incendio, que o único que se necesita é un aparello de pequenas dimensións como a cámara infrarroxa e bombas.